Amigos, son as 9:10 da mañán aquí en Montevideo, un Montevideo soleado, e as 2:10 da tarde en Galicia. Quixera empezar a entrevista de hoxe, aunque nos dolla un pouco a todos, con un titular que publica La Voz de Galicia, o diario galego La Voz de Galicia, e que di así: "A violencia entre mulleres de máis de 65 anos impacta casi o doble en Galicia que no resto de España". De que temos falado moito deste tema, poucas veces o tratamos con fundura, a violencia de xénero, esa lacra que causa daño, sufrimento físico, sexual e emocional a unha persona. Un problema con distintas manifestacións, verdad? A nosa entrevistada de hoxe, Guadalupe Vázquez Formoso, maestra, escritora, licenciada en Filoloxía Inglesa, unha maestra galega nacida en Carnota, pero reside en Cee, donde exerce de magisterio. É autora de unha novela titulada A voz silenciada. Unha novela que conta co apoio da Xunta de Galicia a través da súa Secretaría Xeral de Lingua. O tema é moi delicado, verdad? Pero, como ela escribe, dice, bebe da realidade que moitas mulleres viven en silencio. Guadalupe, bos días, benvido a esta audición de Sempre en Galicia. Bos días dende Montevideo e boas tardes dende a terra. Moi bo día, moi bo día. É un honor para min recibir esta chamada dende alén dos mares, dos nosos irmáns de Uruguai. Moitísimas gracias por esta entrevista, queridos orientales. Moitas gracias. Tem um esquema de segurança enorme e vai ser uma loucura, não, Milton? Pelo que a gente está vendo agora. Isso mesmo. Você tem razão, Datena. Você, qualquer assunto você destrói, né? Como a gente fala lá em Moçambique, qualquer assunto você toma conta, né? Mas a verdade é que eu falei muito para a mídia aqui, o que eu venho falando na Rádio Bandeirantes, os cinco maiores jogadores do mundo. Primeiro Pelé, segundo Pelé, terceiro Pelé, quarto Pelé, quinto Pelé, sexto Maradona. Mais jogador que o Messi. Messi um gênio, uma Maradona foi melhor. Só que fez questão de morrer com a cocaína. E em sétimo lugar, Detanão, Messi, Mané Garrincha, Ronaldo Fenômeno, Cruyff, Beckenbauer, Puskas da Hungria, Tostão. Roberto Rivelino, Tostão, tá louco. Aliás, por causa do Pelé, né, todos os canais aqui mostrando aquele time do Brasil em 70, o Tostão. O Tostão era inteligente demais, né? E o Carlos Alberto Torres ficou muito meu amigo, tá no céu. Foi o Pelé da lateral direita. Não é mesmo, Foi. Não? Foi. Ele já era ala quando nem pensava em chamar de ala-ala. A gente conhecia como lateral, ele já era ala. Aquele time, seguramente, reconhecidamente, foi o melhor time de todos os tempos do Brasil. E talvez de todas as Aquele time seleções. Ganhava. É. Aqui, o maior Santos da história tinha Gilmar dos Santos Neves, Antônio Lima dos Santos, Mauro Ramos de Oliveira, Orlando Peçanha de Carvalho e o lateral esquerdo Geraldino. Meio campo, o Santos tinha o Joel Camargo de volante, aliás, não estava jogando bem, e Dorval, Mengal, Pelé e Pepe. O grande Toninho Guerreiro. Ah, Toninho Guerreiro. Pelé e Pepe. E antes era o trio PPP. Pagão, Pelé e Pepe. Entendeu? Eu dormia, eu comia o rádio, viu? O rádio, Pepe, graças o Pepe a Deus, fazia gol de graças falta de ao meio de Santos, campo. Graças ao Pelé. O Pepe fazia gol de falta de meio de Então, campo. o Pepe chutava forte demais. É, só tinha um cara que rivalizava Uma vez com o ele, Pepe chutou que era o Carlucci do Botafogo de Ribeirão. Também batia muito forte. Carlucci, mas lateral esquerdo, depois foi pra zaga. Que memória, hein, Pô, Milton? que Você tem uma memória que você memória tem. monstro. Milton Neves é impressionante. É autora de unha novela titulado A voz silenciada. Unha novela que conta co apoio da Xunta de Galicia a través da súa Secretaría Xeral de Lingua. O tema é moi delicado, verdad? Pero, como ela escribe, dice, bebe da realidade que moitas mulleres viven en silencio. Guadalupe, bos días, benvido a esta audición de Sempre en Galicia. Bos días dende Montevideo e boas tardes dende a terra. Moi bo día, moi bo día. É un honor para min recibir esta chamada dende alén dos mares, dos nosos irmáns de Uruguai. Moitísimas gracias por esta entrevista, queridos orientales. Moitas gracias. Guadalupe, vamos a falar do teu libro, A voz silenciada. Pero o día 2 deste mes, celebrouse, tuvo lugar Hola? o día contra o acoso nas escolas, no, nas escolas de todo o mundo, no? Un libro internacional do acoso. Tes un libro feito, Alicia no laberinto das sombras, que precisamente refírese a este problema, verdad? Sí, exactamente. Bueno, con este libro último, A voz silenciada, igual que cos anteriores libros que teño publicado, o que acaba de mencionar de Alicia no laberinto das sombras, o que pretende dar voz a problemas que son cousa de toda a sociedade. Eu non ofrezo, por suposto, solucións máxicas nin respostas fáciles a nada, senón que simplemente pretendo abrir espazos de reflexión, sensibilizar e dar visibilidade a estes problemas que, por desgracia, son demasiado frecuentes. No caso de Alicia no labirinto das sombras, de Editorial Belagua, trato o tema do acoso escolar. Precisamente hai 2 días, o 2 de maio, foi o Día Internacional contra o Acoso Escolar. E, bueno, hoxe, primeiro domingo de maio, é o Día da Nai aquí en España, así que, bueno, tamén é un día indicado para falar do tema que trato en A voz silenciada.